E o que está claro é que as novas tecnoloxías e a innovación están cada vez máis presentes no mundo actual en todos os seus ámbitos. Precisamente, coñecer a tecnoloxía da impresión en 3 dimensións, montar un robot ou, por exemplo, crear o seu propio vehículo aéreo non tripulado. Son algunhas das cosas que hoxe están a aprender os participantes das primeiras xornadas tecnolóxicas de Burela. Están dirixidas a rapaces maiores de 14 anos e con eles está hoxe Pedro Rielo. Moi bons días, Pedro. Contanos que tal se están dando estas tecnoloxías. Moi bons días, Laura. Pois imos todos aprendendo, tomando notas, con ollos ben abertos, orellas despregadas, como as propias hélices deste dron que vemos por aquí, que vaise poder ver como se eleva a partir das 6 da tarde no pabillón desta localidade de Burela. Estamos hoxe todos en plan mozos castores, xa sabedes, aqueles tebeos que aprendían a facer tinta invisible cun limón, un arco de madeira, un iglú, pero aquí na Mariña Lucense van un pouquiño xa máis avanzados con todos estes robots. O que estamos a ver é unha impresora en 3 dimensións que pode realizar auténticas maravillas, charlas, conferencias que teñen lugar neste auditorio. Son 300 rapaces. Estas xornadas desenvolvese pola mañá, pola tarde, de 4 a 6, 8, depois poderemos ver en funcionamento ese dron, e o importante, pois, coñecer pois como poden empregar a súa imaginación. Estamos con Víctor, que acaba de ofrecer unha conferencia precisamente desta impresora de 3D, os seus resultados, en fin, contanos un pouco para que a podedes empregar, sobre todo eles, os rapaces. Hola, buenos días. Pues sí, hemos hecho una conferencia sobre robótica y sobre impresión 3D. De hecho, en la mano tengo una muestra de lo que es capaz de resultado, ¿no? Sí, de lo que es capaz de hacer este tipo de máquinas, ¿no? Que es una llave inglesa, que de hecho, vista desde lejos, parece bueno, que hubiese sido hecha de fábrica, ¿no? Este é o resultado final. E o principio, cal sería? El principio, en realidad, bueno, al principio cuando se empieza la impresión no se reconoce muy bien lo que es, porque de hecho es una máquina que va haciendo capas, va imprimiendo por capas hasta realizar el producto final. Entonces, en medio del proceso muchas veces no se reconoce muy bien lo que es, ¿no? Hasta que finaliza. En principio vemos que son bastante sinxelas, ¿no? Sí, bueno, aparentemente. Sí, bueno, parecen sencillas, pero es verdad que llegar al resultado de crear una máquina de ese tipo, pues bueno, tiene su proceso, ¿no?, de desarrollo. Pero luego su uso, lo bueno es que es sencillo, y eso es lo interesante. Bueno, eles rapazas de institutos a partir de 13, 14 anos, para que as poderían empregar, si fabricar eles, tentar... Sí. Bueno, pues en realidad, por ejemplo, nosotros hemos hablado aquí de una aplicación muy concreta de la impresión 3D, que es la impresión 3D en el espacio, que, bueno, pues es una herramienta que facilita mucho y abarata los costes de poder llevar objetos al espacio, ¿no? Muy ben. Graciñas. De momento non imos ir ao espacio, logo a ver se nos axuda este dron a dar unha voltiña pola Mariña Lucense neste día hoxe, por certo, con bastante néboa, chuviscaba fora, había algo de choiva, agora xa non. Nos, en todo caso, Laura, estamos a cuberto. Logo veremos todos estes avances tecnolóxicos para a xente máis nova de Galicia. Pois moitas grazas, Pedro. Despois volvemos tamén para coñecer máis cousas sobre todas as tecnoloxías que hoxe poñen en valor e aprenden os alumnos neses talleres. Volvemos neste momento en directo a Burela, onde hoxe se celebran as primeiras xornadas tecnolóxicas desa localidade. Un encontro en que os participantes poden descubrir as posibilidades da impresión en 3D e aprender a crear e construir un robot ou un dron. O obxectivo é dotalos de ferramentas para desenvolverse no mundo actual. Pedro Rielo, hola de novo. Sí, o mundo actual, bos días de novo, Laura, cada vez máis complicado con todo ese tipo de trebellos tecnolóxicos. Temos que aprender a convivir con eles, que non nos dominen ese robots, claro que non, que nos van a dominar, porque temos aquí, por exemplo, este móvil, que ten o móvil en riba, o robot abaixo, rapaces deste auditorio que quedaron todos completamente calados, poden seguir falando un pouquiño porque este silencio. Estamos tamén diante deste espectacular trebello que é un dron. Somos unha referencia a Galicia, ese centro de Rozas, podemos ver neste joystick como se manipula. Non se pode levar, vamos a ter que agardar ás 6 da tarde no pabillón de Burela para velo en funcionamento. Estamos co seu responsable. Moi bons días. Hola, buenos días. Unha breviña presentación do dron. Bueno, este es un dron profesional, es un hexacóptero, como podéis ver, son 6 motores, está construido en fibra de carbono y aluminio para aligerarlo y porta una cámara profesional con la cual se puede hacer fotografía, vídeo y por supuesto está dotado de toda la electrónica
necesaria para poder hacer trabajos de fotogrametría con el software correspondiente. Bueno, cada vez máis empregados eses drones nos medios marítimos, en plan para salvamento marítimo, tamén algúns peiraos, por exemplo, no de Avilés xa o están empregando para as mercadorías. Estamos, por certo, na gorentosa Mariña Lucense, no Cantábrico, nestas xornadas tecnolóxicas que teñen lugar en Burela. Eles, por suposto, rapaces, rapazas de todas as idades dos institutos son os protagonistas, estánlle presentando este robot. A ver, quero saber eu que tal foi a clase, a ver que vos ensinaron. Moi ben. A ver de que falamos aí. Ensinaronme moitas cousas como os robots que existen por aquí, pola Mariña. Pola Mariña tedes moitos robots ou que? Non, Non, algún hai, seguro que sí. a maioría. Bueno, a ver, que robots hai? Que robots tedes na Mariña? Que ides a invadir a Mariña toda de robots? Bueno, non sei, hai algún dron ou algún coche deses ou... Eses coches que van solos, casi, non? Sí, Dis que sí, non? sí, máis ou menos, Que é máis. o que máis che gustou do que explicaron? O así, o robot que fai como se fora unha persona. Como unha persona, casi como unha persona. Que veña Luís, que é o organizador tamén, a ver estes robots personas que hai por aí, non? Sí, señor. A verdade é que é algo único telo aquí. Os da Universidade da Coruña portáronse moi ben facendo a presentación do seu robot, de Robobot Project, que temos aquí tamén. Bueno, víamos antes este teléfono móvil con ese robot con rodas por abaixo. Non sei se nos podedes axudar tamén a súa presentación, a utilidade. Pues es un robot educativo, es decir, está pensado para que los estudiantes de la ESO y de bachiller se metan en el mundo de la robótica. Y entonces la idea, ¿cuál es? Pues que la plataforma robótica, que es lo que realmente adquiriría un centro, pues es una plataforma que es de un coste reducido, y al introducirle un móvil, el móvil de cada uno, ya pasa a ser un robot de alta gama, que pueden programar y que pueden utilizar allí donde vayan. Seguro que podemos, graciñas, movelo e facer algún que outro traveling, a ver estes rapaces un pouco maiores, que tal foi a mañán, con que vos quedades? Cos diferentes robots que podemos atopar e as diferentes utilidades que lles podemos dar, controlados desde o móvil, desde outros programas máis complexos. Bueno, estamos a ver o dron, que non é o único protagonista, porque hai moitos outros aparellos. Víamos antes as impresoras 3D, os robots. A ti, por exemplo, con que quedamos? Con la impresora 3D, que puede llegar a facilitarnos mucho la vida. E ti que va a ver, que vas facer con esa impresora cando construas unha? Yo nada, que no creo que construya una. Seguro que sí, home, algunha idea, algo que che gustaría facer? Pues utilidades para el coche y cosas de esas. Moi ben, pois quedamos con esas utilidades para o coche. Quero despedirme tamén amosando a eles, que son os protagonistas destas xornadas que se celebran en Burela pola mañá, pola tarde, 300 rapaces de institutos, e xa ás 6 da tarde poderemos ver o dron en funcionamento. A cita será no pabillón desta localidade da Mariña. Pois é o que están aprendendo os participantes nesas xornadas tecnolóxicas de Burela. Moitas grazas, Pedro.